o proceso de erosión, transporte e sedimentación que realiza a auga sobre as rochas calcáreas vai creando lentamente cavidades subterráneas que aumentan de xeito gradual ata converterse en galerías, simas e espectaculares covas. Son as chamadas formas endocársticas. En ocasións, os relevos cársticos da superficie terrestre, as fouces e as montañas de rocha caliza, como esta, agochan no seu interior sistemas de galerías e covas aos que se pode acceder a través dos chamados ponors ou sumidoiros. Un ponor é unha abertura natural do terreo que conecta o exterior e o interior destas formacións kársticas. Soen ser habituais as simas, que son aberturas estreitas que comunican con galerías subterráneas, entre as que podemos atopar covas como esta de Valporquero en León. Hai aproximadamente 1,5 millón de anos, no Pleistoceno, as augas do rego de Valporquero empezaron a disolver esta montaña de León modelando o seu interior. A auga foise coando polas fisuras secretas da rocha caliza e polos pequenos poros que deixan pasar esta auga que leva carbonato cálcico disolto. A erosión da auga, unida aos desprendementos, xeraron estas maravillosas salas e galerías con estas estruturas tan espectaculares. Imos analizalas. Unhas penduran do teito e soen ter forma cónica e afiada. Son as estalactitas. Pinga a pinga, a auga vai precipitando e, segundo se evapora, deixa o carbonato cálcico formando anéis concéntricos como os dos troncos das árbores. As estalagmitas medran desde o chan cara arriba a partir das pingas que caen do teito. Ao contrario das estalactitas, o seu aspecto é máis de masa e redondo na súa parte superior por efecto das caídas e os rebotes das pingas de auga. Ambas as dúas soen estar enfrontadas e cando se unen forman as columnas. Aínda que non volo pareza, tardan centos de miles de anos en formarse. É moi importante que a pinga de auga non se seque e non se interrompa para que as estalactitas e as estalagmitas sigan medrando. É por iso que nunca deben tocarse. Sería a súa morte. Ademais delas, nas covas, a circulación da auga pode deformar as estruturas originando outras aínda máis complexas. As estalactitas en forma de acios, as bandeiras, as fervenzas, as coadas, que nacen cando a corrente de auga é continua. Ás veces, estas correntes orixinan tamén terrazas de travertino. En ocasións, a calcita pode expandirse de maneira estrana, desafiando incluso a gravidade, dando lugar ás estalactitas excéntricas como as que se aprecian na cova de El Soplao, en Cantabria. Ou as pisolitas, tamén chamadas perlas das cavernas, debido ao seu aspecto. Créanse por goteo ou fluxo da calcita ao redor dun núcleo constituído por calquer material que se atopa mergullado na auga. Cando esta auga está moi saturada, poden chegar a formarse niños. Sabedes a que se deben as diferentes cores que apreciamos nas rochas? Pois a presenza doutros elementos. As máis avermelladas levan disolto óxido de ferro. As escuras albergan óxido de manganeso, e as máis claras ou case brancas están formadas por calcita pura.
As covas son espazos vivos en constante cambio e evolución. As súas formas nacen, medran e morren. E son unha importante reserva de auga doce. O ser humano acubillouse nas covas desde que apareceu no planeta. Perante o noso longo paleolítico foi o noso único refuxio compartido cos animais. Hoxe en día podemos desfrutar do seu silencio, do son das pingas de auga que repenican, das correntes de auga que por ela flúen e van modelando estas incribles formacións da natureza no interior da codia terrestre. A cultura popular viu as covas como lugares máxicos e ao redor deles creouse un sinfín de historias lendarias. Moitas estalactitas e estalagmitas lembran seres imaginarios aos que se lles puso o nome, como brusas, fantasmas, fadas, que crearon preciosos mundos literarios ao longo do tempo. Co debido coidado e respecto, as covas constitúen un atractivo turístico e contribúen ao desenvolvemento económico do lugar onde se atopan.